Ola a todos. Hoxe vou vos falar dunhas células bastante descoñecidas para o público en xeral, pero que están de moda últimamente, como son as plaquetas. As plaquetas pois son un papel fundamental no sangue para evitar que cando temos unha ferida pois nos desangremos. Pero desde un punto de vista patolóxico, cando hai unha activación plaquetaria indesexada, poden darse lugar a trombos indesesados que hai que tratar de maneira farmacolóxica. Teredes oído recentemente, precisamente, o papel que os trombos están xogando nos pacientes con COVID-19 e incluso esas trombos que se dan moi inusuais en algúns pacientes, en algúnas persoas vacinadas con as distintas vacinas contra o COVID. Eso precisamente froito de unha activación plaquetaria exagerada, neste caso pois debido a reaccións inmunolóxicas, que dá lugar a que se formen trombos que podan ser incluso mortais. Pero isto xa non é unha cousa nova, non é unha cousa recente que se teña visto únicamente a raíz do caso do coronavirus, senón que patoloxías tan prevalentes e que tanto inciden nas problemas dende un punto de vista patolóxico nas persoas, como é o infarto de miocardio, non son máis que, ao final, o que produce que pode producir a morte, no caso dun infarto, é unha activación plaquetaria indesexada, un trombo que se forma neste caso nas arterias coronarias, fruto dunha reacción inflamatoria motivado por todo o que sucede aí cando temos moita placa de ateroma, moito colesterol, e que é o que acaba destruindo a arteria, e que finalmente ese trombo que se forma evita que pase sangue e dá lugar a ese infarto. Como se tratan este tipo de pacientes? Pois con antitrombóticos. Por exemplo, a aspirina, moi coñecida por todo o mundo, é principalmente un antiagregante plaquetario, é dicir, evita que as plaquetas se xunten unhas con outras, fruto, tras activarse, e dar lugar a eses trombos oclusivos das arterias coronarias. Por iso, un paciente que ten un infarto, o primeiro que se lle dá, xa na ambulancia, é aspirina. E non só aspirina, hai outros fármacos que se lles dan tamén antiagregantes plaquetarios, non únicamente, pero outros máis, porque controlar a activación plaquetaria, esa sobreactivación, é unha das ferramentas clínicas principais, terapéuticas, a hora de tratar este tipo de pacientes. Vos preguntaredes por que se hai estes fármacos tan coñecidos como a aspirina, que xa están aí dende fai tempo, sigue todavía facéndose investigación no mundo dos antitrombóticos. Iso é porque o problema que podemos ter con este tipo de fármacos é que queremos evitar que as plaquetas se activen demasiado formando eses trombos, pero sin pasarnos, porque se nos pasamos teremos hemorraxias. É un dos problemas que pode haber nos tratamentos e que de feito tamén sucedía nos pacientes como nos de COVID e tal, que teñen que estar tratados con anticoagulantes, etcétera, precisamente queres evitar esas trombosis, pero sin ter hemorraxias secundarias. De aí que este sea un campo de investigación moi de moda, xa o leva sendo durante anos, en eso estamos nos traballando no noso grupo de investigación. Fundamentalmente estamos intentando estudar as plaquetas en distintas situacións fisiolóxicas e patolóxicas. Por un lado, queremos ver na vida real, en pacientes en donantes sanos, en individuos sanos, cales son os mecanismos principais de activación plaquetaria, para poder entendelos mellor. E, por outro lado, queremos ver como son as plaquetas en algúns pacientes onde hai un risco, pode haber un risco aterotrombótico. Eso nos leva a estudar pacientes con infarto, a estudar pacientes con patoloxías de risco, como pode ser obesidade, diabetes, para intentar comprender mellor alteracións plaquetarias que podan estarse producindo neses pacientes e intentar averiguar que vías de activación plaquetaria están máis alteradas de selo neses pacientes. Eso nos leva a identificar dianas terapéuticas, é dicir, proteínas da superficie das plaquetas que podemos nos inhibir ou modular farmacolóxicamente para poder desa maneira desenvolver novos fármacos que podan actuar como antitrombóticos. Isto estamos facendo tradicionalmente con proxectos de investigación financiados polo Ministerio de Ciencia e Innovación de España, por exemplo, pero tamén con proxectos europeos. Temos un proxecto moi chulo onde participan varios países de Europa destinado precisamente a busca a percura de novos antitrombóticos, en donde ten a peculiaridade de que hai 15 estudantes de doutoramento
nese programa que son codirixidos por distintos países, por distintas universidades. Evidentemente, a pandemia do COVID tivo un impacto importante neste tipo de proxecto porque a mobilidade dos estudantes entre distintos centros en distintos países era un obxectivo fundamental e vimos aquí a mitade de camiño a pandemia e, bueno, tivo que readaptarse un pouco, non? Pero, por exemplo, nós dende a Universidade de Santiago codiriximos 5 estudantes que están, pois eso, dividindo o seu tempo pois entre universidades do Reino Unido, de Holanda e a nosa. En resumo, quero que vos quededes con que as plaquetas, aínda que moi descoñecidas polo público en xeral, si hai fármacos no mercado moi coñecidos que efectivamente actúan sobre elas porque son as células relevantes para que se desenvolvan trombos, aínda que dende o punto de vista fisiolóxico son moi importantes para evitar que nos desangremos cando temos unha ferida, é dicir, as plaquetas per se realizan unha labor moi beneficiosa, sí que en determinadas patoloxías hai moitos factores que as poden activar, esa sobreactivación dá lugar a eses trombos que son os que nos poden matar realmente en distintas patoloxías, como temos visto e ilustramos nestes minutos. Por tanto, é moi relevante controlalas desde o punto de vista farmacolóxico e esa é a nosa línea principal de investigación. No CIMUS, e vos invito a que unha vez que pase esta pandemia volvamos ter xornadas de portas abertas no centro, que sempre soemos telas cada ano, máis ou menos por novembro ou así, pois viñades visitarnos e estarei encantado coa xente do noso grupo de investigación de explicarvos un pouco máis en detalle as peculiaridades deste maravilloso mundo de investigación, neste caso sobre plaquetas e antitrombóticos. E sen máis me despido.